Neste curso escolar 2015-16 estáse a producir unha importante efeméride que, no entanto, está a pasar desapercibida, que é o 50 aniversario da introdución do galego como materia no ensino oficial. É certo, iso sí, que esa introducción foi de forma simplemente secundaria, non? Foi no tramo final de Filoloxía Románica, exclusivamente nesa carreira, e como materia optativa. No entanto, aínda que fose dunhas condicións precarias tamén a nivel salarial, por exemplo, o profesor encargado, Ricardo Carballo Calero, cobrou un salario que o propio decano consideraba unha auténtica vergoña, así o fixo saber nunha carta, mas cando menos houbo un comezo. E foi xustamente hai 50 anos nesta facultade que teño detrás. Por esta porta entrou o profesor Carballo Calero. Non deixa de ser relevante o feito que nos 500 anos de historia da universidade en Galiza somente sexan 50 anos de ensino no noso idioma. Mas como os quero subliñar, cando menos houbo ese comezo. Iso sí, nestas 5 décadas o ensino do galego mellorou de forma incuestionável. O problema é que o ensino en galego continúa a ser moi deficiente nos diferentes tramos. Non hai nin no ensino de educación infantil, nin primaria, nin secundaria, nin nos campos universitarios hai a presenza que debería ter a nosa lingua, nin tan sequera chega ao 25%. E máis, hai escolas infantís das nosas cidades, hai carreiras universitarias onde o profesorado non toca o galego nincún pau. A principal homenaxe que podíamos facer nestes 50 aniversario é xustamente corrixirmos esta situación.